mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Aquí tendes. E xa sabedes, o importante non levar un golpe na cabeza ou na columna, eh? Pasiño a pasiño, pouquinho a pouco, e boa viaxe. Paco, a donde vai tanta xente cargados de comida e bebida? Pois van a empaparse de cultura. Van a facer rutas de sendeirismo. E mira ti a casualidade que todas salen da porta do meu local. E mire ti a casualidade que ti o mal concejal de Cultura, Deportes e Festejos levádevos moi ben. E xa son dúas casualidades. Mira, un empresario como a min da cultura ten que codearse ca política. Non se entende a cultura sen política. E política con cultura menos. Pero casa que dé traballo. Traballo é andar 9 ou 10 kilómetros polo justo de andar. Xa hai que estar mal da cabeza. E ben dos pés, Cobi. Eso petixa non velía. Paco, a ganas moito. E pagan ao contado, non como a outros. Máis de 200 personas cada fin de semana. A uns 50 euros por cabeza. Suma. Pinto, suma. Moitos cartos. Non está mal. Eso non é nada, eh? Hai algún que ainda tira a casa pola ventana. Por exemplo, Ricardito gastou 1000 euros de equipamento para un só día. Díxome que quería ir meditar, mirando po océano. E vai meditar ben. Leva todo eso en bebidas e licores do millor. E puros habanos. E a onde vai? Porque a mellor maneira de ver o océano é tirarse a ele e nadar po fondo. E eso a Ricardito viña al pelo. Pois vai facer a ruta dos raqueiros. A ruta dos asaltadores de barcos. Preciosa. 5 kilómetros por acantilados. Unhas vistas impresionantes. Furnas fondas como o inferno. Camiños dun pé de ancho. E 40 metros en caída vertical. Precioso. Cobi, aí se vamos sin beber non teríamos problemas. Aí o problema é venear un pouco. Ricardito fui alpinista na Oje. E cando ten pensado marchar os exploradores? Pois mira, ten aquí a mochila. Dixo que en media hora van a buscar. Cobi, Que? imos culturizarnos un pouco. Paco, ti estás interesado en ganar un pouquiño máis á conta do sendeirismo? Claro que estou interesadísimo en ganar cartos. Na cultura. Por que? Queredes ser guías. Home, vos sabedes moito de historias e lendas de aquí. É tido cuento, Paco. Pero efectivamente, imos facer de guías. Cobi, arreando. Veña. ¡Alta ahí, malandrín! La bolsa, la vida, la tripa rompida. Veña. ¡Qué guai! Como antes, raqueiros de verdade. Tome, tome. Pero, perdóneme a vida, non me corto os dedos para quitar os anéis. Ai, pode casarme cunha viúva. Eu son cristiano, Paco, vendoche unhas caixas de habanos a bo precio. E unhas latas de caviar de Lugo. Beluga, Cobi. Nin de lujo, nin de chantada. É unha mochila. A min traeme todo o que teñades. Mañán saen 6 profesores de arte a facer a ruta. Levan vivida da millor. Vedes como cultura e Josio van da man? Pinto, poderemos con 6. Se cadra curro malo gitano, non? Vai haber que contratar un estudiante en un algarrobo. O estudiante Aurelio que está sacando o graduado. E o algarrobo, Ramiro. Moi ben. E visos, que os quero ver mañán aquí a primeira hora. Vale. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros.
Para mariñeiros, nós.